O plan de desescalada deseñado pola Xunta conta, segundo Feijóo, con respaldo clínico. O presidente galego di que as medidas que proporá o vindeiro domingo na conferencia de presidentes son razoables. Alberto Núñez Feijóo pedirá que a relaxación do confinamento se faga por zonas e subzonas. Pedirá ao Goberno central que faga unha peza separada co rural. Galicia é rural. 34.000 núcleos de población é o 50% total de núcleos de población de España. 34.000 núcleos de población galega. E os núcleos de población son distintos. E, polo tanto, a mesma metodoloxía para os centros das cidades máis importantes como Vigo, Coruña, Ourense, Santiago, Pontevedra, Ferrol, Lugo, e o rural non ten, na nosa opinión, un criterio técnico nin científico que o obrigue. Feijóo proporá tamén que se permita sair aos cidadáns como mínimo unha hora ao día para facer exercicio, iso sí, de xeito individual. Práctica de deportes individuais durante un horario, unha hora ao día, se poda correr, se poda camiñar, en definitiva, practicar todos os deportes individuais, desde a bicicleta ata correr, distintas fórmulas de atletismo, surf. En definitiva, entendemos que esos deportes individuais, durante un tramo horario, se poden empezar a practicar na comunidade autónoma. O Goberno galego tamén lle vai propoñer ao central a reapertura de talleres, mercados e pequenos comercios. Ademais, aspira a reactivar as obras de rehabilitación nos edificios sempre que se garantan as medidas de seguridade. O sector da construción unánimemente está solicitando que podan empezar as obras de rehabilitación nos edificios de Galicia. Mentras que as obras en edificios singulares, en edificios aillados, se pode facer, entendemos que mantendo todas as normas de seguridade e de higiene, debemos de empezar a deixar a facer tamén obras de rehabilitación nos edificios. Por outra banda, o presidente da Xunta reiterou que a nova convocatoria das eleccións galegas non forma parte da axenda do seu goberno nestes momentos.